Boas estresadas, somos Alberto e Antía e volvemos un día máis que a nosa sección Non se estrese. Esta semana imos a falar do ciclo da violencia de xénero. Quen o creou e en que consiste? Bueno, primeiramente, a persona que creou este ciclo foi a psicóloga e activista feminista Leonor Walker en 1979, que realizou un total de 1500 entrevistas con mulleres maltratadas. Deuse conta de que a violencia exercida contra as mulleres non tiña nin a mesma forma, nin a mesma intensidade, nin seguía unhos patróns, por eso considerou que era un ciclo. Este ciclo, ela escribiu no todo no seu libro As mulleres agredidas, de 1979, que o denominou o ciclo do abuso, actualmente coñecido ciclo da violencia de xénero. Pois ben, segundo esta psicóloga, hai tres fases neste ciclo. A fase de acumulación ou aumento de tensión. Nesta fase comenzase a observar agresións verbais, como poden ser menosprecios, tanto en privado como en público, agresións psicolóxicas, como poden ser os silencios incómodos, e agresións físicas moi leves, como tirar cousas ou pellizcar. O home, aquí, vai mostrando a súa ira e empeza con provocacións e a ter celos, ciúmes en galego. Estos problemas fan que a muller evite estas situacións tratando de negociar. Busca que non a magoe. Son intentos por calmar a súa parella ante este tipo de situacións para ela non salir mal parada. Exemplo disto pode ser que a parella se enfade porque un home a mira e iso que culpa ten ela. Eso son todo provocado polos ciúmes que ten el e pola súa inseguridade. O que un día chegue a casa e a muller non lle teña cena preparada a hora que el considera. Pero non ten que considerar unha hora. Ademais, imaginademos, ten manos. Oh. Esto, pouco a pouco, fai que o home intente demostrar o poder que ten sobre ela, botándolle a culpa de forma subliminal a ela con frases como fago polo teu ben ou se non che quixera non che dicía. A muller, con este tipo de frases, comeza a sentir culpable da violencia que sinte e, ademais, xustifícao. É que lle vai mal no traballo, é que se atopa mal, é que tivo un mal día. Bueno, trata de quitarlle ferro ao corrido. Non foi para tanto, podía ser peor. A tensión vaise cocendo a fogo lento hasta que pasamos á seguinte fase. A segunda fase é a de explosión violenta, na que o home descarga toda a súa ira sobre a muller. Ademais dunha maneira incontrolable e con gran brutalidade generalmente. Aquí podense dar violencias tales como os abusos sexuais, as ameazas, patadas, mordedelas, golpes e uso de obxectos e de armas, sempre con intención de facer dano. Todo isto está motivado por un comportamento de castigo, xa que o maltratador considera inadecuado que ela quede con seus amigos, por exemplo, e despois botalle a súa culpa. E que ti me provocaches. E que se ti non fixeras isto, eu non facía outro. Fago polo teu ben. A partir desta situación, a muller xa non sabe que facer e comeza un proceso de illamento de todo o seu círculo social e de negación da violencia que xerceron sobre ela, intentando minimizar todo o ocorrido. O medo evita que poña resistencia, polo que seguirá así. En moitos casos, leva a situacións de non comunicación ou incluso ruptura. De feito, nas parellas máis novas é moi usual que se deixen de seguir en redes sociales ou incluso se bloqueen. Por último, comeza a terceira fase, que é a fase de arrepentimento ou lúa de mel, na que o agresor xa descargou toda a ira e comeza unha fase de paz na que el se sinte culpable e
falle regalos a muller, prometelle que non vai a pasar, en fin, é un mítico príncipe azul de Disney. De psicólogo feminista, un perfil de YouTube que a compensación irá acorde coa cagada que fixo o agresor. E aquí terminará a terceira fase. A partir de aquí, reiníciase o patrón con un cambio, que a primeira e a terceira fase cada vez se irán facendo moito máis cortas ata que probablemente a muller viva nunha fase continua de explosión violenta. Sin embargo, non sempre podemos falar dun ciclo da violencia de xénero, pois Consuelo Barea fala de que non todas as mulleres maltratadas ou supervivientes pasan por este ciclo, sino que pasan por unha espiral. Non teñen que pasar primeiro por a fase de aumento de tensión, despois explosión violenta e lúa de mel. Hai mulleres que simplemente viven unha espiral de aumento da violencia de xénero continua. E bueno, espero que aprenderades moito co vídeo de hoxe. Se vos gustou, dadlle a like e suscribídevos.